A segunda mesa, baixo o título Don Ramón, epistológrafo, orador e articulista, abordou a dimensión máis comunicativa e literaria do autor. Nela analízanse as súas habilidades como escritor de cartas, conferenciante e articulista, destacando a súa capacidade para influir na vida cultural e intelectual de Galicia. Tuve o privilexio, algúns dos que están aquí tamén, de escoitar falar a don Ramón Otero Pedrallo, non? E a min asómbrame a capacidade literaria e a capacidade oratoria, sobre todo, de don Ramón Otero Pedrallo. E quería comparalo con Cicerón, por eso eu lle chamo a don Ramón Otero Pedrallo o orador ciceroniano. E todas as reglas que hai de oratoria están establecidas no mundo clásico e don Ramón coñecías perfectamente. A primeira condición para poder ser orador non é falar. Hai dúas condicións previas. O que dicen os latinos, omnia rerum est scientia. É dicir, un orador ten que ter a ciencia de todas as materias. Ten que saber de historia, de xeografía, de poesía, do mundo actual, da cultura, de todo, se quere ser un bo orador. A primeira condición, omnia rerum est scientia. Don Ramón está dito por todos, de todo o que se va escrito, e se di constantemente, don Ramón sabía de todo. Examinaron tanto o contido dos seus escritos como comentarios sobre os seus artigos publicados en prensa. Don Ramón publicó casi 1000 artículos en la región, don Vicente Risco muchísimos, Cuevillas. Quiero decir que tuvimos la suerte en este periódico y en esa época de contar con todos ellos. Don Ramón empieza, el primer artículo que publica en la región es en 1918 y en ese momento publica un artículo empujado por Losada Diéguez que le dice que ya está bien porque don Ramón fue un jovencito que le gustó vivir y pasó la temporada de Madrid donde él vivía sus experiencias personales y era un buen vividor, que disfrutaba de la vida. Entonces Losada Diéguez le dice un día, mira, nene, ya está bien, ya va siendo hora de que te comprometas y que dejes ese mundo. Entonces, efectivamente, escribe un artículo en la región en el que critica sobre todo a los intelectuales que no se comprometen. Patricia Arias centrouse na parte epistolar, sen esquecer o paso de don Ramón por este mesmo instituto no que hoxe se lle realizaba un homenaxe. Contou 1000 cousas deste instituto, dende como era este lugar onde estamos agora. Eu a primeira vez que vexo que aqueles redondeis que hai ali arriba, vedes, ali faltan unhas figuras e faltan estatuas, e xa faltaban no seu tempo, e entón el ten escrito sobre este instituto. Contou, por exemplo, que aquí foi onde se enterou como se facían os nenos, que el non sabía como se facían os nenos, e provocoulle moita... foi unha sensación así un pouco desagradable, como se pelexaba cos compañeiros, e dous profesores, Marcelo Macías, o de retórica, vos diríades o de literatura, que lle gustou moitísimo, e Moreno López, que era o de xeografía e historia. Esta mesa ofreceu unha visión máis íntima e discursiva de Otero Pedrallo, suliñando a riqueza da súa produción escrita e o seu impacto no pensamento galego contemporáneo. Pero que está oculta, como suele pasar con los libros.